A actividade no Colexio Viñas de San Salvador no Concello de Poio non parou durante o verán. O centro acolleu o espazo Concilia entre os meses de xullo e setembro para facilitar aos pais un lugar no que poder deixar os seus fillos mentres eles traballan e a cativada está de vacacións. Os rapaces tamén desfrutan deste espacio e as nais tamén, e os pais poden tamén ao mesmo tempo ter un tempo de liberdade, entre comillas, pero bueno, de estar un pouco despreocupados. E cando digo despreocupados, o digo porque saben que están en boas mans. Co novo curso arrancando xa este xoves, o espazo Concilia afronta os seus últimos días de funcionamento, un tempo no que atenderon a 30 nenos e nenas do municipio. Pilota sin duda o Concello de Poio, pero tamén esa colaboración a que se refería o alcalde entre administracións que é fundamental, sobre todo para apoiar o que máis nos importa, que son as familias, as persoas e efectivamente os nenos e nenas que necesitan en períodos non lectivos e tamén en períodos lectivos apoios e programas de conciliación ou espazos de conciliación, como é o caso que nos concita hoxe aquí en Poio. Dende o Concello de Poio agradeceron ademais a colaboración do equipo directivo do Colexio Viñas, incidindo no importante traballo que desenvolven para paliar as deficiencias das instalacións. Este é un centro que leva uns anos xa que necesita, e o que estamos tamén pedindo entre todos, poder darlle un impulso, unha mellora desde o punto de vista da estrutura do propio centro, pero tamén hai que dicir que o esforzo que se está facendo, e repito de novo, por parte da dirección, resolve moitísimas das cousas que realmente a veces non se poden resolver. O espazo Concilia do Concello de Poio recibiu unha achega de case 9.700 euros da Xunta de Galicia.